Un poema de Memorial e Danza, de Francisco Cortegoso. É sorprendente, non a noticia circundante para cubrir a imaxe dun furacán atravesando a América Central ou o Caribe, mais a compracencia con que o vento, vindo do norte este día de xullo, trata as polas do plátano nun xardín de Europa. E non o voo dunha gacela sobre os campos etíopes atravesado na boca dun guepardo, e non a portada de National Geographic testemuñando o cultivo de arroz nas montañas de Indochina tras o ciclo do monzón. E nunca o tempo achegado do Imperio Macedonio, porque eles xa contemplaban este ceo nocturno. Porque hoxe me inquieta só este compasado movemento sen retorno. Boa tarde, son Alicia Fernández e vou ler un poema do último libro de Francisco Cortegoso que gañara no 2013 con Memorial e Danza o Pérez Parallé. Fomos a apañar níscaros e eu pendurei entre a ramada unha caixa en que o cuco aniñase a primavera próxima. Carregamos nun cesturdido esa noite anterior aquel que dá terra nunha mesma carne a brocha. Atados de bimbios na fonte da rega, anuncian figuras decotadas a ambos os lados do camiño de volta, como unha mesnada funeral. As pegas en manda única gargallan e resoan desde os ocos da madeira. Caracampía ou a braña sobrevoan o noso paso, anúnciannos a ningún lugar. O teu transo era alegre e discreto, regresábamos carregados daquela terra. O volume da boca medido na comuñón que o fungo doa. A foresta, onde máis puro o corazón bate, alí unha caixa garda as voces das cidades da nosa historia.